Continuamos aquí na Galería 2.0 coas nosas colaboracións. Como cada luns, hoxe retomamos as conversas con María Carvajosa, que temos xa por aquí. Bos días, María. Hola, bos días. María Carvajosa, que é podóloga de Centro del Pie, que xa sabedes, está na rúa Serafín Pazo, número 18, aquí na estrada. 28, Fran. 28, María, é o que eu dicía, 28. E que ali vos agarda para atendervos personalmente a maiores, como digo, aquí os luns, para atender tamén as vosas dúbidas, consultas, preguntas, suxerencias. E María, hoxe vamos a falar de metatarsalsias. Sí, sabes o que é? Tes unha idea? Vou che ser sincero, no, contame. É un nome un pouco técnico. E con este nome denomínase a toda a patoloxía do pé que se reflexa con dor intermitente ou constante na zona plantar do pé, xusto na almohadiña que temos antes do pliegue dos dedos, na parte de diante. Podemos diferenciar pois no pé o talón, a parte do medio do arco e a parte dianteira. Pois, vale. Cando hai dores en esa zona son as metatarsalsias, porque é onde se apoian os metatarsianos, que son os osos do pé que están despois dos dedos. Ajá. E por que se producen estas lesións, estas molestias? Pois é unha patoloxía moi frecuente que vai asociada a numerosas alteracións do pé que poden ser conxénitas ou adquiridas. Conxénitas é que ti naces con ela. Prodúcese máis frecuentemente nas mulleres, seguro que sabes por qué, a estas alturas. Polo calzado. Exactamente. Por calzados inadecuados, porque usamos moito tacón alto, punteras estreitas que comprimen esas cabezas metatarsais, e o maior deterioro dos zapatos por tamén nos embarazos, na menopausia, por exemplo, que pisamos diferente. Inicialmente podes apreciar unha callosidade, unha dureza localizada nunha ou varias destas cabezas metatarsais. Se te tocas por debaixo do pé, pois notas bultiños, igual que na man. Bultiños, esas son as cabezas metatarsais. En moitas ocasións, cando a metatarsalsia é dos osos centrais, pode haber tamén outras alteracións, como dedos supraductus, que é un dedo montado por riba de outro, do lado, infraductos, que é o mesmo, pero por debaixo do dedo, de ese metatarsiano. Pode estar alterado hacia arriba ou hacia baixo. Esta alteración tamén pode aparecer asociada a outras patoloxías propias do pé, como, por exemplo, pés cabos, pés planos, alus valgus, que é o xoanete. No xoanete é moi frecuente que haxa unha metatarsalsia porque ese primeiro metatarsiano non está facendo a súa función, non está soportando o peso porque está desviado. Tamén poden ser consecuencias de alteraciones como artrosis, artritis ou enfermedades reumáticas tamén. Vale, bueno, hai varias causas entón, non? Sí. O tema do calzado que me dicías antes, sobre todo no tema das mulleres, igual insistimos moito, somos moi pesados no tema do calzado, non? Pero como ben dis, está presente prácticamente en todos os problemas. En todos os problemas. O tema do calzado con tacón é bastante masoquista eso, non? Sí, en mulleres soportamos todo o peso aí diante. Exactamente. Non sei se te puxeches un tacón algunha vez. Eu era por... Non sei se probaches a poñer un tacón algunha vez. Sí que provei. Pero a quen non está acostumado, a verdade é que moi incómodo. A xente, como todo, podes acostumar o pé a andar en tacóns, vais acortando a musculatura, despois incluso hai xente que pon calzado plano e non é capaz porque ten tan acortado o xemelo que ten que andar con algo de tacón. Pero bueno, en mulleres recoméndase hasta 3 centímetros podes admitir 3 centímetros de tacón. Mais non, porque aí é cando empeza a haber unha alteración de cargas e descompénsase pois toda, pero non só do pé, da rodilla, cadera, claro, porque ten que ir compensando todo o corpo, cambia o centro de gravedade, adiántase o centro de gravedade, entón temos que compensar tamén aumentando a lordosis lumbar, entón claro, aparecen dolores de espalda. E todo isto é por uso... E un dos, supoño que maiores problemas é que isto non produce consecuencias a prazo inmediato, non? Sino que a medio e longo prazo. O sea, a longo prazo, dámonos conta tarde. Claro.
como vai pouco a pouco descompensándose todo e despois xa temos, pois iso, dores de espalda, musculatura cortada, metatarsalxias, que son, claro, complicadas de tratar. Bueno, pois imos con eso. Como se tratan as metatarsalxias? Pois o máis importante, como case todo, é reconocer que é o que provoca esta patoloxía e en función da causa, pois eleximos o tratamento apropiado. Estos tratamentos poden ser conservadores, quirúrxicos ou combinados tamén según as características do paciente. Os tratamentos conservadores se basan casi en exploracións biomecánicas, poden ser tratados con soportes plantares, que son as plantillas compensatorias según cada caso, órtesis de silicona para paliar ou protexer as deformidades dos dedos tamén, e alinear un poquito os dedos e o metatarsiano. É sobre todo unha formación, unha educación no calzado para que o paciente poida comprar e usar o calzado máis adecuado para o seu pé. Unha reeducación aí, non? Exactamente, unha reeducación. Esta patoloxía tamén pode ser tratada mediante cirurxía, que consiste na corrección das deformidades que causan as metatarsalxias. Por exemplo, se é provocada por un xoanete, pois operando o xoanete. Estes tratamentos ofrecen esta posibilidade de corrección con un tempo corto de recuperación en función de cada caso, claro. E pódense previr? Sí. Para previr estas aparicións destas patoloxías, pois recomendamos usar un calzado ancho con un antepié que é a zona de diante do calzado adecuado, coa suela non moi fina, vale, para evitar os traumatismos nesas cabezas metatarsais, evitar os tacones moi altos, como che dicía antes, o tacón como máximo 3 centímetros, non debe superar os 3 centímetros. Aparición de dor nesta almohadilla plantar con sensación de calor de forma pois esporádica pode ser o primeiro aviso e debemos consultar o podólogo. Hai que secarse os pés de forma correcta, de forma especial nos espacios interdigitais, que son entre os dedos. Hai que utilizar un xabón que protexe o manto ácido da pel, que é un pH neutro, e non intercambiar calzados nin calcetines con nadie. O calzado, sobre todo, é porque ti tes un desgaste propio, personal, da túa forma de camiñar. Se eu me poño o teu calzado, estou pisando dunha forma diferente, exactamente. Claro. Entón, pode provocar lesións. E observar os pés con frecuencia. Con estos consellos, pois podemos previr as metatarsalxias. Corríxime se me equivoco, pero pode ser que estes problemas afecten máis a zona do dedo pulgar, do dedo gordo. É máis común aí ou non? O seguinte do dedo gordo. Ah, sí? Sí, porque hai debido aos xoanetes, sobre todo. Debido aos xoanetes. Máis que no dedo gordo, porque está desviado, por exemplo, en xoanete e tal, no segundo e terceiro, debaixo no medio, xusto no medio. É onde máis frecuente é. Pensei eu que sería aí nese dedo porque destaca máis grande, non? Claro, e soportará máis peso tamén. Exactamente, máis grande, soporta máis peso, pero é a que primeiro tamén se desvía, porque os do medio non teñen para onde desviarse. Pode desviarse o quinto ou o primeiro. Entón, como máis frecuentemente é o primeiro que se desvía formando este xoanete, non soporta ese dobre da carga que ten que soportar, entón pasa a carga ao compañeiro do lado que é o segundo. Bueno, pois agardo que nos quedara claro o que son as metatarsalxias, como se tratan, por que se producen, que tal vez máis importante, non? Para saber como evitalas. Pois recórdovos que María Carvajosa aquí cada luns na Galería 2.0 e tamén agarda por vos na súa consulta en Centro del Pie, Rúa Serafín Pazo número 28, e o teléfono de contacto é o 986 57 19 20. Visitade tamén centrodelpie.net, que aí tedes máis información. Pois María, ata semana que ven. Gracias. Gracias, Fran.